Ana Pontón, portavoz nacional do BNG, recentemente elixida. Boas tardes. Moi boa tarde. Antes de nada, como viu o debate de investidura de Pedro Sánchez, un debate, por certo, fallido porque non tivo respaldos necesarios? Bueno, pois vin máis que un debate de investidura, un debate preelectoral moi alonxado da realidade e dos problemas que hoxe vive unha grande maioría social e onde claramente pois Galiza estivo desaparecida, ausente, e para min ese tamén é un grande problema porque se non temos unha voz que autonomamente nos defenda, pois os problemas que hoxe ten o país pois, en mala medida van a poder ter solución naquelas cuestións que dependen do Estado. Galicia estivo ausente, di vostede, pero en Marea presentouse como a voz de Galicia e tivo un papel reivindicativo. Como viu a intervención da representante de En Marea? Bueno, creo que se sitúa claramente pois nun espazo que é o espazo Podemos, non? Nunha subordinación política que xustamente vai na dirección contraria do que defende o BNG, que nos creemos que temos que ter os centros de decisión en Galiza e que as nosas alternativas non poden estar condicionadas por o que lle interesa as direccións dos partidos de Madrid. María tivo un papel de reivindicación nacionalista, como decía, nese debate no que Pedro Sánchez dixo que Rajoy era un tapón para a rexeneración do Partido Popular. Tendo en conta as expectativas electorais de BNG e En Marea, pode ser En Marea un tapón para o crecemento do bloque? Eu nunca creo iso porque en todo caso os votos son das persoas e as persoas deciden non cales son as alternativas políticas que en cada momento teñen. O BNG está nun proceso de cambio, iniciamos un novo ciclo, facémolo con convicción, con humildade, crendo que aportamos unha alternativa diferente de futuro e de esperanza para este país, e non o que temos que traballar é pois por dar alternativas sólidas, non? E reais frente aos problemas que hoxe ten Galiza, chegar ao corazón da xente e demostrar que o BNG é unha alternativa vital para o futuro de Galiza. E En Marea non presenta esas alternativas, eles deféndense como que sí. Eu non estou aquí para definir aos demais, sino para defender a alternativa do BNG e para que as nosas ideas se poidan escoitar, entendendo tamén que hai un horizonte nunhas próximas eleccións galegas onde hai unha maioría social que quere unha derrota do Partido Popular e que o BNG ten que ser unha pata fundamental desa derrota e desa alternativa que ten que sair das urnas. Pois vayamos a situación máis recente do BNG, esa asamblea de unha semana na que vostede saiu elixida nova portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Toca ya vostede xestionar unha situación moi complicada dentro da formación. Que medidas vai afrontar, que recursos vai pôr en marcha para revertir esa situación? Bueno, o primeiro que utilizamos é o diálogo, esa é unha cuestión fundamental na organización e o asamblearismo e a participación da militancia na toma de decisións colectivas. Neste momento vamos a iniciar xa contactos con todas as comarcas, non, con todos os sectores sociais, non, escoitar ao que a ciudadanía nos ten que decir e ofertar, e tamén ter un debate franco sobre cales son as alternativas do nacionalismo. Ao mesmo tempo decidimos abrir un proceso que é un proceso de diálogo aberto con todas aquelas persoas, non, que teñan un sentimento nacionalista e que queiran construir con nós o nacionalismo que hoxe pois precisa o país. Tanto a nova dirección como as voces críticas que houve dentro da Asamblea coincidían en defender a necesidade dunha refundación do BNG. As voces críticas decían que foron de refundación non só retórica, sino unha renovación en profundidade. A onde vai chegar esa renovación e con que prazos vostedes se marcan? Porque eles tamén din que no prazo dun ano que vostedes plantexan será excesivamente longo. No BNG todos e todos somos críticas, en todo caso a militancia do BNG tomou unhas decisións e esa decisión é que empezamos xa pois ese proceso de debate, de redefinición, de análise de cales son as nosas alternativas, como vemos hoxe o país, non, cal é o perfil político que ten o BNG, e facémolo dialogadamente e construindo entre todos e todas. Por lo tanto, unha vez que se produce un debate e se pecha nunha asamblea, todos e todas temos que traballar para que as decisións que democráticamente adoptou a militancia vayan para adiante, non? E esa é a labor na que nos temos agora que poñer todos os esforzos. Nesa refundación, en momentos previos, díxose que unha das posibilidades fora defendida polo anterior portavoz nacional, Xavier Vence, que non se votaba incluso cambiar o nome. Eso está fora de toda dúbida ou se pode plantexar no futuro?
cando nos abrimos este proceso decimos podemos falar de todos menos de que somos unha formación nacionalista, que por lo tanto é o que nos une a todos e todas os que integramos o bloque nacionalista galego. Esas van a ser cuestións que formen parte dun debate futuro e que decidirá a militancia democráticamente. O debate no BNG tense ultimamente centrado en ir ou non en coalición con En Marea. Os críticos piden esa coalición e a nova dirección di que non. En cambio, se o BNG perde nas próximas citas electorais votos, si habería que replantexarse esa situación. Quizás non habería outra saída. O BNG tivo un debate moi amplo na súa asamblea, onde tamén analizamos que está pasando no mundo, que está pasando en Galiza, que pasa coa xente que non ten emprego, cales son as alternativas para esa mocidade que emigra, para esas persoas que non teñen pois para pagar a factura da luz e como debemos de provocar un cambio social que realmente aborde o problema da dependencia política do noso país, que condiciona, non, que moitos destas inercias das que estábamos falando e destes problemas se cronifiquen en Galiza, non? Nese sentido, a militancia o que defendeu pois é a conformación dunha ampla candidatura nacionalista, integradora, onde vamos a falar con persoas, non, e con outros colectivos que non forman parte da organización, tecendo complicidades para ofrecer unha papeleta nacionalista. Eu xa sei que hai moitas persoas que estarían moi felices se non houbera unha candidatura nacionalista. Bueno, pois nos vamos a darlles un disgusto e tamén vamos a darlles un disgusto a todos aqueles pois que durante moito tempo intentaron que o nacionalismo non avanzara. Non somos un proxecto de futuro, estamos nunha situación que ten as súas dificultades, pero isto é como na vida, non? A veces hai malos momentos, pero é importante levantarse e camiñar. E nós estamos camiñando, e é un camiño aberto á participación de todo o mundo e ademais conformado desde un espazo colectivo como é o BNG e desde unha participación igualitaria de toda a militancia. En este mal momento, que perspectivas fai vostede de cara ao futuro inmediato esas eleccións? Hai pronósticos ou xente que apunta que incluso o BNG podería perder a representación parlamentaria no Parlamento Galego, acaba de perdela no Congreso dos Deputados. Ben, nos o que traballamos é coa perspectiva de recuperar confianza, reilusionar a moita xente e co convencemento de que o nacionalismo é unha alternativa para que Galiza teña un futuro mellor que o que nos está ofrecendo o centralismo e a inercia que levamos nos últimos anos, non? Porque nos teremos que analizar por que está Galiza nunha situación tan crítica desde un punto de vista económico e social cando somos un país rico con recursos, como pode ser que decidan en Bruselas, non? Que é o que podemos pescar ou non, como pode ser que decidan en Madrid que en vez de utilizar a enerxía eléctrica en beneficio dos galegos e galegas temos que pagarnos pois precisamente por levar a enerxía en Madrid. Hai unha serie de desigualdades, non, que están presentes, non, e a dependencia política de Galiza que nos creemos que é importante avanzar noutra dirección, ofrecer unha alternativa sólida, solvente, e penso que hai moitas persoas que confiaron e confían no BNG que van a seguir facendo. Nese debate de coaligarse ou non con En Marea, vostedes defenden que en todo caso esa coalición teria que ser con forzas nacionalistas, pero unha forza nacionalista de entidade é a nova, e esta acaba de decir hai 2 días o aumento secretario de organización, Rafael do Pico, de que o BNG non pode poñer vetos, entendería como un veto o feito de que esa coalición solamente fora con nacionalistas, con eles, e por outro lado di que a nova, leo literalmente, non pon en cuestión a fórmula de En Marea, na que hai formacións que non son evidentemente nacionalistas, di porque foi respaldada polos votos. Que reflexión lle merece? Bueno, que o BNG é unha formación política sempre aberta ao diálogo con todas as organizacións. Outra cosa é que entendemos que o diálogo non pode levar a conducirnos a un apéndice de Podemos, a unha forza de carácter estatal que ademais está demostrando o seu centralismo, non? E mesmo, bueno, pois que non responde aos parámetros do BNG. Nos temos un diálogo aberto con todas as organizacións nacionalistas que teñan os seus centros de decisión no propio país, e esa é unha oferta que sigue aberta e que é unha oferta franca, sinceira e positiva para o futuro do país. Na mesma asamblea de hai unha semana, o que fora portavoz parlamentario do BNG, Carlos Xamerich, dixo que abandonaba o bloque porque el defendía coaligarse con En Marea, porque así se reforzaría o polo nacionalista de Podemos. E ali seguiulle o abandono nada menos que Danxo Quintana, que fora vicepresidente da Xunta e líder do bloque, porque di non comparte apenas nada coa actual dirección. Que ten que dicir a estas dúas importantes abandonos do bloque?
Bueno, eu lamento calquer baixa que se produza na organización. O BNG sigue sendo un espazo onde todas e todos os nacionalistas teñen cabida, non? Seguimos defendendo pois os mesmos principios que no ano 82 e todo o meu respeto, en todo caso, ás decisións que militantes particularmente teñen que decidir. Creo que aí non hai moito máis que valorar. Eles outros que se foran antes tamén do BNG apuntan a UPG, que é o partido maioritario dentro do bloque, como o principal causante da situación actual do BNG de perda de apoios. Vostede, que tamén é membro da Unión do Pobo Galego, que pensa disto? Bueno, o meu papel no BNG é para sumar, é para dialogar, é para integrar. Creo que a veces hai moita literatura interesada a respecto da vida orgánica do Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego é unha organización democrática, a máis democrática de todo o Estado español, onde todas e cada un dos militantes deciden. Penso que cando estamos nunha organización que decide colectivamente, pois temos que respetar esa vontade e, por o tanto, actuar nesa dirección. Abrimos un proxecto novo, un proxecto ilusionante, un proxecto onde estamos tamén dialogando con moitas persoas que ven con esperanza o que estamos facendo e vamos a seguir facendo coas portas abertas para todo o mundo. Creo que iso é importante de cara ao futuro. O próximo destino de Carlos Aymerich, do portavoz parlamentario que acaba de anunciar que se vai do BNG, podería ser a nova que lidera Xosé Manuel Beiras, que anteriormente fora o referente do nacionalismo e tamén do bloque. Parecelle que podría finalmente haber unha especie de fusión de ambas formacións? No BNG temos que non somos unha organización nacionalista, creemos que o nacionalismo é un movimento liberador que cuestiona este proceso globalizador que está, por certo, deixando na estacada tantas persoas, non? Porque non podemos olvidar que moitos dos recortes que se están producindo teñen a súa orixe pois nesta Unión Europea, que é a forma na que a globalización actúa neste momento no país, e nós o que estamos cuestionando é que a democracia é devolverlle aos povos a capacidade para poder decidir. Nós somos unha organización que traballa nese ámbito con disposición ao diálogo e á colaboración con todas as organizacións que vayan nesa dirección, porque o que temos que pensar é que a función das organizacións políticas é dar solucións e alternativas aos problemas que teñen as persoas, non? E neste caso os problemas que ten os galegos e as galegas, e crear unha alternativa que nos dé futuro. En eso no que vou a poñer os meus esforzos e, en todo caso, as demais cuestións non creo que as teña que valorar eu. Cales son as relacións súas con Beiras, ou como, en todo caso, como o definiría como político? Bueno, teño unha relación cordial con todo o mundo e, bueno, creo que Beiras é unha persoa intelixente e cambiante tamén. Por certo, na Asamblea do BNG houbo varias mulleres protagonistas. Vostede, nova portavoz, algunhas das voces críticas tamén foron mulleres. Esperalle un novo tempo as mulleres ao frente do BNG. Vostede vai ser a candidata do bloque á presidencia da Xunta? Penso que as mulleres no BNG, igual que noutras formacións políticas, levamos dando pois moitos debates a respecto da desigualdade. Eu sigo dicindo que o feito de que as mulleres sexamos noticia por estar nos sitios é o maior síntoma da desigualdade e dos problemas que temos. Paréceme que nós como organización política temos mulleres con moita capacidade, con moita valía, igual que moitas outras que non están na nosa organización. Eu sempre digo que as miñas dúas grandes referencias pois foron miña avoa e miña nai, que foron as dúas mulleres, non, que me fixeron ser independente, que me fixeron ser feminista, a pesar de que elas non tiñan ningún tipo de participación política, e por lo tanto temos tamén que aportar igualdade a un mundo moi desigual e onde queda moito que facer nese ámbito e nese terreo. Pois Ana Pontón, recentemente elixida nova portavoz do BNG, parabéns por esa designación e moitas gracias por estar en Radio Nacional de España en Galicia. Pois moitas gracias, e eu encantada de estar nesta emisora e agradecer ás persoas que nos estiveron escoitando e atendendo a este debate. Estarei en todo caso sempre disposta cando o consideredes. Sorte, moitas gracias. Moitas grazas.